primeiro lugar, moitas gracias a todo o mundo por estar aquí nesta tarde curiosa. Eu veño do Rosal, Gustavo ven do Valmiñordo, de Nigrán, e podes imaginar que estamos deslumbrados. Agradecer a librería Cartabón. Eu doulle moita importancia a estes actos, non? Eu creo que estamos uns momentos en que se dá moita importancia a inteligencia artificial, non? Parece ser que estamos moi pendentes da inteligencia artificial, e a min estes actos me congratulan ca inteligencia natural, non? A esa posibilidade de falarnos, vernos, correxirnos, enfadarnos e reconciliarnos. Este acto está organizado pola Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, que está celebrando nestas datas o 40 aniversario. Somos unha asociación veteranas e temos diferentes actividades, pero unha moi concreta é esta campaña de solidaridade con café e azucre. Quen queira, bueno, podo falar despois con Yuri, digamos que vendemos café e azucre cubano, e tamén estamos en outras campañas de recollida de medicamentos por varios frontes, en unha campaña que ten un nome moi singular, que é Formigas Solidarias, non? Porque o traballo da formiga, como decía Seca Afonso, non? Unha canción, pois é un traballo importantísimo para todos este tipo de actividades. Quero salientar a presencia de Ingrid Izquierdo, que leva a representación do Consulado de Cuba en Galicia, que para nós é a Embaixada de Cuba en Galicia, non? Sempre tuvemos ese trato de embaixador e embaixadora, non? E eu personalmente quería tamén destacar que están aquí de un modo sorpresivo Sofía e Noa. Sofía é nora de Edi Jiménez, o autor do libro, e Noa é a súa neta, filla de Sofía e neta de Edi Jiménez, que están aquí, non? Que veñen de Porto. Resulta imposible pensar que este é o primeiro Nadal da miña vida que vou vivir sin que exista Henry Kissinger. Entón, hai moi pouco tempo que morreu e levei unha sorpresa, porque eu tiña dúbidas de se era ou non era mortal. Efectivamente é mortal, pero a súa obra permanece en moitos sitios. Fixo 50 anos, 11 de setembro, do golpe de Estado de Chile. Era imposible non lembrar tamén a Víctor Jara, esa referencia que tivemos, sobre todo xente así da miña idade, un pouco máis vellos, unha referencia enorme. Víctor Jara tiña unha canción que decía Cuba, Cuba, Cuba iré, e tiña outra canción que decía usted no es nada, no es chicha ni limoná. Nos non queremos ser nin chicha ni limoná, queremos manifestarnos, nós non pertencemos ao equipo dos persoas invitas, ese equipo de xente que nunca perdeu ningunha loita, nunca perdeu unha batalla, porque non deu ningunha vez ningunha loita e ningunha batalla. Nós estamos afeitos a perder, pero tamén a gañar e a saborear os triunfos. E nós preferimos cometer erros facendo cousas que cometer o erro de non facer nada. Entón, nos pensamos que temos que perder o medo de equivocarnos, e todo isto ten que ver co libro, isto ten que ver con Francisco Villamil, e ten que ver ca Revolución Cubana. E por último, antes de empezar, vos vou explicar que eu vou facer unhas referencias así, casi todas lidas, porque son cousas que escribín en diferentes sitios, algunhas publicacións nosas e outras non, e despois Gustavo se centrará no libro de Edi, non? Ben, é imposible tampouco tamén non facer unha referencia ao momento que estamos vivindo a nivel mundial, non? Digamos que eu quero dedicar esta presentación en primeiro lugar a Edi, ao meu irmán Edi Jiménez, e tamén á resistencia palestina e á loita mundial para que acabe o xenocidio. Coñecín a Edi Jiménez na Praza do Obradoiro, en marzo de 2001. Viña dar unha conferencia no Club Faro, e eu, daquela que era presidente da asociación, facía de presentador. Cando vin, por vez primeira, viña acompañado de Ernesto, o seu fillo menor, co que logo coincidimos moitas veces en Vigo, Porto, Rosal e Navana. Eses mesmos lugares e máis outros foi visitando Edi, con quen teño o trato e o sentimento de irmán. A vida fai que teñas unha familia de sangue e outra que vas topando o camiñar.
Con Edi sentín dende o comezo unha afinidade, unha comprensión que vai máis alá das nosas ideas e conviccións guevarianas que compartimos con frecuencia. Vivín con el momentos intensos, algún de profunda dor. Somos os dous poetas clandestinos da madrugada. El é cubano e ama a terra galega. Eu son galego e en Cuba estou na miña casa. A historia cubana e a historia galega teñen confluencias que chaman a atención, tendo en conta a distancia entre ambos países e o océano que fai máis por separar que por unir. Máximo cando a viaxe ata aí ben pouco, había que realizala nuns barcos que a facía máis achegada do Isea que a placible travesía. Mira, eu moitas veces me presento que sou un home que chora con frecuencia e me emociono, pero aparte teño conxuntivite crónica, isto é pola conxuntivite, Despois será xa pola emoción, pero de momento é. A historia da Revolución Cubana está chea de galegas e galegos. Eu atrevo-me a decir que non estaría completa a súa narración se foran omitidos os seus nomes. Hai moitas desas persoas que son coñecidas e mesmo recoñecidas como primordiais, dirixentes fundamentais na consecución do histórico triunfo de 1959. Hai con seguridade outras que non trascenderon e a historia non a recolleu. A nación galega ten un himno que foi interpretado por primeira vez no Gran Teatro da Habana e unha academia da lingua que non podería ter nacido sin o apoio da emigración galega na illa caribeña. Alí é onde foi editado o primeiro periódico na nosa lingua. Francisco Villamil dá nome a nosa asociación. É verdade que podería ter outros nomes tan dignos, pero a súa existencia na que foi unha vez un emigrante, de seguro, que tivo a sensación de desarraigo do que se ven de instalar nalgún lugar, levouno a ter consciencia da situación, a tomar partido pola emancipación contra o imperialismo. Isto convertendo nun símbolo do que é a renuncia a un estatus que tiña para rebelarse contra a orde das cousas. El sentiuse galego identificado coa causa cubana, o mesmo en circunstancias lóxicamente distintas que sentimos as persoas que formamos parte da asociación. Queremos que este libro contribúa a dar a coñecer a Francisco Villamil. Con estas liñas que prolongan este libro queremos tamén insistir no decisivo que é o apoio á Revolución Cubana para as loitas de emancipación, para a transformación social do planeta. Unha revolución asediada dende o primeiro momento polos sectores máis reaccionarios de Estados Unidos, que empregan millóns de dólares para financiar plans contra a revolución, plans que son unha mascarada, que se proclaman defensoras da liberdade e da democracia. Novos tempos, novas tácticas. As chamadas redes sociais cumpren o seu papel. Hai que prestar atención, sempre. Neira Vilas, dende o Instituto de Literatura e Lingüística da Habana, fai de demiurgo, de organizador do universo, da asociación e propón o nome de Francisco Villamil, heroe da Guerra Grande que nacera en Algures entre a Ponte Nova e a Boca Ribeira do Eo, e o que na crónica cubana de resistencia contra o dominio colonial español identifican como Mayor General Villamil. A Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil mantén aberta no seu local de Vigo, na rúa de Cánovas de Castillo, número 10, unha completa biblioteca da Revolución e un centro activo de información non contaminada. Este local é compartida pola Asamblea Republicana de Vigo e a Asociación Galego-Bolivariana Hugo Chávez. Ben, vou ler agora, nos hai 10 anos sacamos un libro que era 3 décadas de Galicia coa Revolución Cubana, conmemorando o 30º aniversario. Como dicen antes, estamos no cuarto. Vou ler un artigo que escribín que creo que sitúa tamén o que é a asociación. Non? A finais de 1983, cando nace a Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, a República de Cuba vivía unha realidade moi diferente en moitos aspectos a que vive hoxe en día. Nestes anos pasaron suficientes cousas como para que non se note o paso do tempo. Cuba iniciou en 1986 un proceso de rectificación de erros que validaba a súa honestidade revolucionaria. Desapareceu a Unión Soviética e o chamado socialismo real, por tanto, eliminación nuns meses do 85% do comercio exterior cubano. A poboación viviu o período especial, dende outubro de 1990, e que supuso nos anos 93 e 94 unha situación de precariedade. Promulgáronse nos Estados Unidos as leis Helms-Burton e Torricelli, que afianzaron o bloqueo á illa. Cuba participou de xeito fundamental na vitoria de Angola contra o exército racista de Sudáfrica. Fidel veu as terras galegas no 1992.
A crise dos balseiros puña na capa dos xornais a situación cubana, con manipulacións xa históricas. Cuba continuou a ser un exemplo de solidaridade, actuando en grandes catástrofes naturais como en Pakistán, Haití, Nicaragua, acollendo a centos de estudantes de todo o mundo nas súas universidades ou exportando sabedoría, medicina, cultura ou deporte aos países empobrecidos. Nestes anos moita xente pasou pola asociación. Algúns xa non están, outros marcharon. Uns aparecen ás veces. As máis, están sempre. A actividade mudou dende os primeiros momentos, que era máis de ámbito cultural, aos de solidaridade material dos 90, de apoio ao coñecemento e contra a manipulación informativa de agora. Temos a certeza que estar con Cuba e a súa revolución, defendela e apoiala, é porse na beira da humanidade que traballa por un futuro que será diferente, que lle dá máis importancia ao compartir que ao competir. Pasou o tempo. Cuba aí está, sempre. Doutro libro que sacamos nós con Cuba e contra o bloqueo, no que temos exemplos de o que significa o bloqueo para Cuba, esa palabra tamén tan pouco citada e tan traballada, bueno, tan manipulada, non? Digamos que para que o bloqueo normalmente se refiren, e ás veces incluso que a mellor das intencións como embargo, non? Embargo hai unha sensación sempre de que debes algo, como debes algo, pois te embarga, non? Bloqueo é unha actividade militar, é unha actividade agresiva. Unha das vítimas sobre o tema de Cuba é o descoñecemento que hai nesta beira das cousas que pasan en Cuba. Vou citar algo que coñecín no ano 2000. Quen sabe da existencia da Escuela Latinoamericana de Medicina, fundada despois de que os países da rexión sufriron os golpes dos furacáns George e Mitch, fenómenos que ocasionaron en 1998 uns 10.000 mortos e desaparecidos, Centroamérica, e millóns de danificados, ademais de danos nas economías dos países centroamericanos e caribeños. Na ocasión, brigadas de médicos e médicas cubanos interviran en axuda da poboación afectada nas paraxes máis remotas. En novembro de 1998, se recordades o do Mitch, había programas de televisión e famosos así, sacaban cartos e tal, non sei que, iso dura como moito 3 días ou un fin de semana. Ben, en novembro de 98, uns meses despois, o presidente Fidel Castro lanza a idea de crear en Cuba unha escola para formar sin cargo na medicina a mocidade caribeña. Primeiro, a seguir latinoamericana e por fin de outros países e continentes, mesmo de Estados Unidos. Máis de 22.000 obtiveron licenciatura dende aquela, un feito de que non se fala nesta beira do mundo. Non? Eu coñecín esa escola de ciencias médicas. En outubro de 2014, 256 médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras cubanos desplazáronse na África Occidental para combater a epidemia do ébola. Respondían un chamamento das Nacións Unidas, da Organización Mundial de Saúde e dos gobernos de Liberia, Serra Leona e Guinea Conakry. Tratábase de países esquilmados, traizoados e inmensamente explotados. Da gravidade do brote por número de afectados e falecidos dá conta a taxa de letalidade, que roldou o 70%. Isto eu particularmente aprendín na pandemia. Unha cousa é a mortalidade, que é o número de mortos en función da población, e outra é a letalidade, o número de mortos en función de afectados, afectadas por enfermedade. 70% de quen tiña o ébola morría. O virus do ébola tivo moita prensa, tal vez porque foi a primeira vez, ademais da SIDA, que unha epidemia con orixe en África excedía as fronteiras do continente para chegar a Europa e Estados Unidos, aquí en concreto polo caso dunha enfermeira galega. Por iso é polo que instalou un certo pánico. Todo iso facilitou que se visibilizara, aínda que tampouco en exceso, o traballo sobre o terreo dos especialistas cubanos. A axuda produciuse tamén na batalla contra o cólera en Haití, depois do terremoto de 2010. Destácase xeralmente como punto de partida a Brigada de Médicos e Médicas Cubanos que en 1963 trasladouse a Alxeria. Foi probablemente a primeira. Entre 1960, que se desplazou un equipo para axudar as vítimas do terremoto de Valdivia en Chile, e decembro de 2014, Cuba practicou a solidaridade médica en 109 países. Esta longa tradición de apoios donificados por terremotos, furacáns, catástrofes e carencias sanitarias ten eco no libro Zona Roja, la experiencia cubana del ébola, de Enrique Ubieta. En outubro de 2014,
un medio tan pouco favorable á Revolución Cubana como The New York Times lembraba noutra editorial a impresionante contribución de Cuba na loita contra o ébola e que a illa enviou médicos e enfermeiros a zonas de desastre durante décadas. Logo do furacán Katrina en 2005, o goberno de Habana ofreceu enviar equipos médicos para atender a feridos en Nova Orleans. Líderes estadounidenses rexeitaron este ofrecemento. E antes de deixarlle a palabra a Gustavo, este artigo escribino en Terra Sen Amos no 2010, cando estábamos en pleno confinamento e todo aquilo, non? 2020, perdón, 2020. O 10 de abril pasado, unha brigada de 214 persoas de persoal sanitario cubano do contingente Henry Rip chegou a Angola a requerimento dese país para combater a COVID-19. Viñeron a memoria imaxes da historia de Angola. A Operación Carlota. En outubro de 1975, un mes antes da independencia angolana, un contingente militar cubano chega clandestinamente ao país africano para axudar na formación militar das forzas guerrilleiras que van tomar o poder. Henry Kissinger, o todopoderoso responsable da política exterior de Estados Unidos, dirixiu o plan para impedir que o Movimento Popular para a Liberación de Angola asumira o goberno. Agostinho Neto, o que sería o primeiro presidente, solicitou axuda internacional, xa que estaba sendo agredido o país polo exército surafricano, o invito exército surafricano. Só Cuba respondeu. Cuba estaría presente ata maio de 1991, 16 anos nos que participaron 380.000 combatentes e 50.000 civis que colaboraron decisivamente. Caeron en combate 2.107. Cuba se estivera antes, despois dun de xaneiro de 1959, en Alxeria, Congo, Guinea-Bissau, Cabo Verde e Etiopía, tamén logo en Namibia. Estando Nelson Mandela na prisión, escribiu para referirse á loita solidaria de Cuba con Angola. É a primeira vez, dixo Nelson Mandela, que un país veu de outro continente non para levarse algo, sino para axudar os povos africanos a conseguir a súa liberdade. Cando saí da cadea en 1990, logo de 27 anos preso, e aínda estando na lista de personaxes terroristas para Estados Unidos, e cando fixo a súa primeira saída exterior a Cuba no 1991, pero tamén cando saiu na cadea. Esta imaxe non se mirou moito por aquí. Nelson Mandela falou do papel imprescindible de Cuba na liberación de Angola, Namibia e no fin do réxime do apartheid. Mencionou a decisiva batalla de Cuito Cuanavale. En Cuito Cuanavale estivo en primeira liña Manuel Díaz. Manuel Díaz, que é tamén da asociación, é un cubano que marchou de novo é un galego cubano que marchou dunha aldea de Ourense a Cuba, despois participou na loita guerrilleira e despois foi coronel do exército cubano e participou, eu creo que como segunda persoa, en Cuito Cuanavale, non? A batalla máis importante da historia, eu creo que da liberación de África, onde un dos principais mandos militares foi Manuel Díaz, galego e cubano, que participou nas loitas que deron lugar ao triunfo da Revolución. Nesa batalla foi derrotado o exército de Sudáfrica. Participaron forzas militares de Cuba, Angola e Namibia na vitoria. Logo, miles de mozos e mozas africanas estudaron en Cuba e Cuba formou nos países respectivos os centenares. Carlota, a Operación Carlota chamábase, Carlota foi unha escrava cubana descendente de Angola que liderou unha sublevación nos enseños azucareiros en Cuba en 1843. Todo un símbolo, vitorioso máis dun século despois de que fora despezada polos esclavistas. Moitas gracias. Boas tardes. Non quería desaproveitar a ocasión da cita de Enrique Kissinger para recordar, digo que quería recordar, aproveitar a cita de Enrique Kissinger para traer a memoria que cando se produce Cuito Cuanavale, Kissinger
era o encargado da política exterior norteamericana. Ministro de Estado en inglés, que despois se transmiteu a moitos sitios, entre outros en España eran ministro de Estado, tamén despois se inventou de ministro de Asuntos Exteriores para que o ministro, en tempos da dictadura, non se metera en asuntos interiores, claro, porque era moi peligroso. Pero o golpe que recibiu a Dirección de Asuntos Exteriores de Estados Unidos foi terrible. Foi grandísimo, conmocionou ao goberno dos Estados Unidos. Pensaron en facer de todo, e así o comenta Enrique Kissinger no seu libro de memorias. No segundo tomo do libro de memorias, que non leades porque xa leín eu por vos, é un libro insoportable, mentiroso, de arriba abaixo, minta en todo e tal, pero ten un momento de sinceridade, que cando fala de Angola e da intervención rusa en Angola, da axuda rusa en Angola, e entonces métese cos funcionarios do Departamento de Estado, seus funcionarios, e bótalles a culpa de que un país pequeno, dice Enrique Kissinger, un país pequeno, sin grandes medios naturales, pero con unha inteligencia poderosísima do seu servicio exterior, como é Cuba, isto dice o de Kissinger, é capaz de burlarlle os funcionarios do meu ministerio a vitoria en Angola contra o apartheid e contra a pretendida sumisión de Angola, claro, para o oeste. O sea que xa ves, Moncho fala mal de Kissinger e eu, por unha vez, unha excepción, falo ben, claro. Pero ele chama de Enrique, o sea que vamos... E engade, recordo agora, e engade Kissinger, estos dotadísimos e estudiadísimos diplomáticos de Washington non se poden nin comparar cos diplomáticos cubanos. E dice, deberían ir a Cuba e aprender deles. Está ben, eu estou totalmente de acordo. Vou decir algo sobre, quero comentarvos algo sobre, se me escoita ben ali? Sí, comentarvos algo sobre o libro sobre o libro de Eddie. E antes decir que aquí nos faltan algunhas persoas que participaron no proxecto do libro, na intención do libro, e que hoxe estarían aquí seguramente celebrando a aparición do libro de Eddie. Primeiro quero falar de Coral Prieto, que durante moitos anos colaborou non só coa Asociación Francisco Villamil, sino co Consulado de Cuba, pois que ela e o seu compañeiro se encargaran de instituir en Vigo unha especie de consulado de emerxencia. Coral, durante anos, no local anterior, encargouse da biblioteca, foi bibliotecaria, e aproveitaba cada regreso de Cuba para traer libros que aquí eran inencontráveis e eran moi valiosos para nós, e unha desgracia que non foran encontráveis. Entre eles, non vos vou trouxo verdadeiras xollas de libros ali. Entón, desa maneira, gracias a Coral, nos temos unha biblioteca da Revolución Cubana en Galiza. Cando alguén pregunta onde se poden consultar cosas de Galiza, normalmente a Xunta de Galicia os dirixe, cosas de Cuba, quero decir, perdón, a Xunta de Galicia os dirixe a Biblioteca de América de Compostela. A Biblioteca de América é a biblioteca menos visitada do mundo.
é unha biblioteca colonialista. Vou decir algo máis que sei que vai parecer mal a moita xente. É unha biblioteca imperialista, que non ten máis que memorias de xente que foi a América a facerse rico, si fora preciso, esclavizando a xente en África e cousas parecidas, ou peores que esas, vamos. Entonces, esa é a biblioteca de América, entre aspas, entre comillas. A Francisco Viñamil ten unha biblioteca da Revolución. Quere decir que quen quera saber algo da historia de Cuba vai nos saber desde a perspectiva da Revolución, que é esclarecedora, necesaria, e que os que vayan a Compostela, a Biblioteca de América, poden rezar antes un rosario na catedral e non enterarse de nada. É dicir, é unha biblioteca da que poden sair sin enterarse de nada. Afortunadamente, hoxe se ocupa da biblioteca Luisa Cuevas, e eu creo que melloramos a biblioteca, a atención e o cuidado. E como Luisa Cuevas non está aquí, non me escoita, está facendo un traballo extraordinario, e quen queira acercarse por ali e preguntar algo sobre Cuba, sobre as obras que están salindo en Cuba, etc., sobre historia, pois é benvido, naturalmente. Eu citei a Coral e estendíme bastante, porque era necesario. Quería recordar tamén a Herminio Barreiro, que é o que lle dá nome a esta colección. Herminio Barreiro foi moi amigo da asociación, faleceu no 2014, e foi o que nos deixou unha especie de teoría da pedagogía revolucionaria cubana, do sentido central da revolución, de educar o povo para que non se volvesen repetir problemas, para facelo verdadeiramente independente como el decía, coa vacina da pedagogía, a vacina do conocimento. Dice, ningún povo pode ser libre, decía, se non pasa por unha educación previa que lle indiquen onde están os canallas. Tamén recordo ao irmán de Herminio Barreiro, Xacinto Barreiro, colaborador noso, tamén moi interesado polos libros de Cuba, que hoxe non pode estar aquí. E finalmente a Balbino Pérez Bellas, que foi un dos que promoveu a Francisco Villamil e que tampouco pode estar aquí. A idade non perdoa. Supoño que a min me vai perdoando algo. Bueno, sobre o libro, quería comentar os tres cousas. O sea que non vos dou dar moita lata. Primeiro, que o ter este libro na man temos que facer memoria a Neira. Neira estaba no Instituto de Literatura Lingüística, ali o Pedro Ficheiros, eu estuve con ele en máis dunha ocasión no Instituto. Neira facía aquel traballo despois do seu traballo normal, traballaba no Ministerio de Planificación primeiro, despois dirixindo unha revista, e el dedicaba a mitad do seu día os ficheiros do Instituto de Lingüística, que era o que se chamaba Biblioteca Galega do Instituto de Literatura Lingüística. Era e seguirá sendo unha delicia entrar no Instituto, que é unha mansión de Habana Centro, preciosa, con unhas columnas de marbre, supoño que serían traídas desde Italia, unha cosa así, naquel momento enloquecido
E estar naquel silencio escoitando a neira que pasaba con Francisco Villamil, e tiña un caixón de fichas no que estaban todas as relacións de Francisco Villamil, e el dice, ainda non demos con un conxunto de documentos que se refiren á vida anterior de Villamil, pero estamos a piques de conseguilo e tal. Neira era bárbaro, non se rendía por nada. Eu teño un recordo del extraordinario. Todos nós, en realidad foi o noso presidente de honra na Villamil. Ou seña que hoxe me gustaría repasar o libro con Neira. Eu estou convencido de que Edi Jiménez pasou polo arquivo de Neira, pero ainda máis el sintetizou o encontrado en moitos documentos e en 86 libros que están citados neste libro que titulamos Francisco Villamil. Naturalmente é un libro en terceira persoa, porque os documentos que se refiren á intimidade e aos anos anteriores á Revolución da Guerra Grande, quero decir, de Francisco Villamil, pois están perdidos. Edi foi a Villa Clara a buscar nun arquivo, e cando abriron o arquivo non había máis que papel perdido e corrompido, e polo tanto se perdeu unha boa ocasión de entrar nesa vida privada de Villamil. De todas maneiras, aquí aparece, eu creo que con unha síntesis que fixo Edi, que é un traballo extraordinario, que informa sobre Villamil, obviamente, sobre as relacións de Villamil na Guerra Grande. No tempo, el viviu únicamente na Guerra Grande, e morreu antes da Guerra Chica, e que ao mesmo tempo nos explícanos a guerra, o comezo da guerra en Cuba, onde estaban as posicións, coloca a Villamil no lugar dos incorruptíveis, dos que non se deixan cando a guerra se pon dificilísima e non hai armas e hai moitísimas dificultades. Villamil con os pais desta guerra di que non hai que ceder, que hai que seguir, que o que estaba procurando conseguir Martínez Campos, que era unha paz forzada con perdón xeneroso, decía Martínez Campos, faría funcionar de novo o país e solucionaría problemas de inmediato, pero como decía Céspedes e Villamil, se aceptamos esa solución, o problema vai ser para o país, para Cuba, para a nosa independencia despois. É dicir, por unha paz falsa, teremos o país suxeito durante moitos anos. E a opinión de Villamil e de Céspedes e do grupo de Céspedes van adiante. O relato, como vos digo, é un relato construído sobre todo a partir, dominan as fontes militares e, polo tanto, sí que sabemos moito neste libro
como foron as circunstancias nas que loitou Villamil, todas elas son heroicas. Tede conta que en aquel momento había fusís de carga polo cañón e de retrocarga, que se chamaban, que eran algúns tipos de fusil, por exemplo, o primeiro Remington, que se cargan por detrás, e tamén o primeiro Mauser. Eu fixen ao servicio militar co Mauser, podo dicirvos que aquel era un monstro, claro, pero tiña a ventaxa de que podías cargar mediante unha manilla en caja e entraban as balas. O que se cargaba por boca e fallaba o primeiro tiro, pois era unha vítima bastante, tiña moitas máis papeletas para morrer, obviamente. Esas eran máis ou menos as circunstancias. A segunda cousa que conta é que é algo sabido, pero a min gústame repetilo. Cada vez que frente a un exército superior, unha persoa montada a cabalo e acompañado por 20 xinetes que non levan máis que un machete, pon en fuga a un batallón de 100 soldados coloniais. Pero eso, dices, bueno, é unha circunstancia, un día se deu así e sería que os outros estaban mareados. Non, pero é que eso se repite constantemente na Guerra Grande. Eso está aquí moi ben explicado. Dice que de onde saiu estes personaxes que eran capaces de botarse frente a 100 personas armadas con fusiles moito máis modernos con un machete. E o terror que producían, tamén está documentado, o terror que producían no lado colonial, que era tan superior e tan gallardo aquí nas Cortes, cando decían, eso lo vamos a arreglar en 3 minutos, pois tan gallardo, resulta que cando sospeitaban que aparecían os mambises, que aparecía o mambís, botaban a correr. En segundo lugar, quería empezar por unha cita do libro moi interesante, que é un relato dun destes encontros armados, tamén sempre no centro de Cuba, alrededor de Villa Clara. Resulta que está o mambís casi dominando a un batallón colonial, e un dos soldados que está no batallón colonial levanta a voz e dille os de enfrente, en cuxa cabeza vai Francisco Villamil, e lles di que, por favor, que non disparen, porque é o que quere pasarse a outro lado. E berra moi alto e dice, eu son republicano. Entonces, claro, no medio da batalla era difícil suspender os disparos, e o máis normal sería que lle pegaran un tiro pola espalda aos outros, porque se quería pasar, era un pasado. E quen o acolle é Villamil. Resulta que este home é galego. Non vos conto a anécdota completa porque tedes que lela no libro. Este home é galego e o acolle Villamil. E a mí pareceme un momento dunha emoción extraordinaria, vamos. É dicir, este home, Villamil, nacido en Galicia, que está batallando ali, batallando por Cuba, que ten unha convicción tan forte sobre a necesidade de independencia de Cuba, se encuentra con alguén que non o di no libro, porque non aparece citado no relato militar do que está tomado, pero que seguramente falaron entre eles en galego, en medio daquel fragor. Entonces, isto vos lo conto, porque, e esta a segunda cuestión, hai un libro que apareceu non hai moito,
de Valentina Fernández Vargas, unha historiadora española, que se titula Sangre o Dinero. E nese libro, con arquivos do exército, que finalmente abertos despois de moitos anos, explican que desde que existen as quintas, é dicir, a recluta dunha parte do censo para ir obligatoriamente a servir o exército, desde 1937 as quintas pódense librar mediante o pago en diñeiro, o cual, como veremos despois, lendo a historia de España, é motivo de un pesar na sociedade extraordinario. Que eso quere decir que os ricos non ían á guerra. Eso quere decir que mediante o pago de 1.500 pesetas ou o pago dun seguro que lle pagaban o Banco de Santander, que era un seguro carísimo tamén, pois ti evitabas ir á guerra. De feito, o padre de Fidel foi á guerra foi a guerra chica mediante o que se chamaba un documento de sustitución. Foi sustituindo ao fillo dun amigo en Lugo. E claro, cobrando unha cantidade por eso, non? Quero decir, por que cito este libro importantísimo de Valentina Fernández Vargas? Fernández Vargas di unha cousa que cando publica o libro moitos historiadores leváronse as mans á cabeza, pero era que a partir da apertura dos arquivos do exército despois da ditadura, encontra que o 60% en moitas ocasións dos quintos que iban obligatoriamente porque non podían liquidar as quintas con diñeiro eran galegos. É unha afirmación extraordinaria. Quere dicir, Galicia, que tiña unha economía de troco, unha economía de trueque, non dispuña na vida normal do 80% da población que era labrega, non dispuña de diñeiro. E a única solución que para un habitante dunha cidade no resto de España sería pedir un préstamo e librar a familia, a solución en Galicia era emigrar. De maneira que o gran motor da emigración en Galicia era a obriga de facerlle a guerra ao exército español. Vamos, non sei se estarei dicindo unha barbaridade, pero iban os galegos e os extremeños. O sea, que como di Tuñón de Lara na súa historia do século XIX, iban os pobres, claro. Entonces, eso explícanos tamén isto que se repite no libro de Edi, de que o espírito de loita deses soldados prácticamente secuestrados, vivindo en unhas condicións terribles, era mínimo. E entón aí encontramos a explicación de por qué ataca Villamil, expoñéndose naturalmente os tiros dos 100 que veñen de diante, pero que os soldados escapaban. E iso está na crónica da Guerra de Cuba. Entonces, claro, non podemos deixar de pensar que desde as guerras de Flandes, a recluta en Galicia era masiva, é dicir, Galicia estuvo nas guerras de Flandes, que foron 80 anos,
e resulta que aparece esa presencia dos galegos na Guerra de Flandes, aparece na historia de Holanda e na historia da resistencia holandesa contra a coroa española. Pero aquí non aparece. É dicir, xa temos dos puntos que non aparecen. Non aparece que nas guerras coloniais do século XIX e XX están os reclutas galegos e antes estaban en Holanda. Hai un relato dun historiador holandés que decía que de todas as forzas de todas as forzas que mandaba España aos Países Baixos, a Holanda, o que hoxe Holanda, o sea, a Flandes, só había uns soldados que non levaban nunca zapatos, que eran os galegos. E entón producíalles unha impresión grandísima, porque o inverno en Rotterdam non era ningunha broma, co vento ao norte xiado, non? Me chamou a atención, por eso o conto. Pois aquí temos ese outro aspecto que trata Eddie, o que eu chamo a guerra dos probes, con citas fantásticas. Outra parte do libro está dedicada ao que se chama os relatos, non? E están tomados, os relatos aparecen aquí, entre a páxina 22, 23, aquí está. Son 3 relatos. Un chamase A entrada na Esperanza, na Vila de Esperanza. O dentista Mambí e Bernardo Machado. Os tres son do mesmo autor. Os tres son dun narrador que se chama Gerardo Castellanos García. Este Gerardo Castellanos García é fillo dun castellanos, obviamente, que se chamaba tamén Gerardo Castellanos, que é gran amigo de Francisco Villamil. E tamén está moi citado noutra parte do libro. Este libro chamase Destellos históricos e está publicado en Habana en 1923. Os relatos están escollidos porque hai varias citas interesantes de Villamil tamén. E a terceira cousa, e perdonar que me parece que vos abrumei moito, a terceira cuestión que vos quero contar. Un día estaba con Eddie en Vigo, nunha das visitas recentes de Eddie, e pasamos diante da maravillosa estatua do apóstol Martí, que como sabedes está no paseo de Montero Ríos, Uxío Montero Ríos. Entonces a Eddie chamoulle a atención a estatua enorme ao lado da de Martí, que é dunha sinxeleza e dunha esbeltez extraordinaria. É, para min, a mellor obra do noso amigo, o autor de Negrín, René Negrín. Eu creo que é a mellor, unha maravilla. Ao lado daquela simplicidade de Martí, que parece que leva detrás o peso da América, é unha cosa emocionante. Eddie botou a vista para a estatua del Duayen, José el Duayen y Gorriti, marqués do Pazo da Mercede. Resulta que o marqués mira para
para Martí. Non é de extrañar. O Marqués mira porque foi ministro de Estado durante unha parte da guerra en Cuba. O sea, decir, era ministro de Asuntos Exteriores. Naturalmente era canovista e en Vigo contaba, nunha situación moi parecida de hoxe, contaba co Faro de Vigo que era canovista xa daquela, claro. Entonces, hoxe hai outros canovistas que son propietarios de Faro de Vigo. Digo eu, non sei, o mellor me aclarades que resulta que son corporacións e sociedades de esquerda, porque é un periódico moi atrevido. Entonces, estaba Xosé Duallen mirando para Martí e dice moi agudamente Edi, e que tendrá contra Martí? Resulta que a estatua del Duallen, como sabes, ten 12 metros de altura. É un matraco que está rodeado por unhas ninfas que representan os 4 ministerios. O Ministerio da Gobernación, que foi de Duallen en tempos terríveis dentro do que foi a política do Estado da Restauración, foi o ministro da Gobernación. Entón representan a Gobernación, o artista representou a Gobernación, que está honrando a El Duallen, representouna con unha ninfa a que se lle aparece unha cóbrega por aquí, unha cobra que está a punto de mordela. Dice, eso era o concepto que tiña da restauración El Duallen, claro, supoño que entenderían así a don José. Aquí en Vigo había persoas da burguesía que lle tiñan moita afición a don José El Duallen. Entón resulta que ali Edi empeza a alucinar, dice, o sea que aquí está Martí, El Duallen, o canalla que comenzou a guerra en Cuba, está aquí mirando para él. O paseo se chama de Montero Ríos. Uxío Montero Ríos foi o que firmou o Tratado de París, que tamén está nesa plaza, non? E Uxío Montero Ríos hoxe o seu manejo do Tratado de París se estudia nas escolas diplomáticas de todo o mundo como modelo de torpeza, porque non supo dividir as cuestións e entón os norteamericanos lle puxeron unha pistola no peito e el tuvo que firmar todo. Entón, el, como xesto heroico e histórico, colleu a pluma e rompeuna en riba da mesa. Eso foi a memoria que nos quedou. A pesar deso, e a pesar de firmar o Tratado de París, Uxío Montero Ríos seguiu tendo vida política, foi cacique en Galicia, era cacique liberal, é verdade, pero aí estuvo, non lle pasou nada, non se derramou a súa carreira, como quen di. Entonces, a terceira cuestión, a cuarta, creo que a terceira, é que a estatua de Martí mira para o mar, realmente mira para o oeste, casi en dirección oeste, no, sí, oeste-noroeste, en dirección a Cuba, o cual é moi interesante. Pero é o único que está mirando para a ría nun lugar donde no 98 chega un transporte de tropas derrotadas de Cuba e para xusto diante de onde está Martí. E como sabedes,
esa xente viña moi malas condicións con moitísimos infectados por febre marelo, da que despois había tratamento en San Simón, en Redondela. O febre marelo destrozaba o fígado e era vivir unha agonía. Os que non viñan con malaria e outros con feridas de guerra gravísimas. A oficialidade abandonou o barco, ali diante onde está Martí agora. Eu creo que se estuviera a estatua de Martí nese momento non eran capaces de baixarse do barco. E abandonou aos soldados no barco. A xente pasando diante deste peirao, organizouse voluntariamente para levarlles comida aos pobres dos presos e para curalos. E dai se desprende que no escudo de Vigo aparece a lenda fiel, leal, valerosa, sempre benéfica. Claro, sempre benéfica, axudar os soldados descalabrados verdadeiramente é algo terrible. Eu contáballe a Edi como se recordaba o que foi verdadeiramente unha conmoción en Vigo. Aquela xente estaba morrendo nun barco abandonada, os oficiais escaparan. E entón decía Edi, dice, bueno, aquí hai unha confluencia cósmica e o centro desto que me estás contando verdadeiramente é Cuba e o compromiso colonial de doblegar a Cuba, non? O sea que eu fago aquí unha proposta e é que lle chamemos a ese lugar o Paseo de Cuba, non de Montero Ríos, senón de Cuba, tendo en conta ademais que cando o Ministerio de Cultura de Cuba agasallou a Vigo coa preciosa estatua de Martí, unha xoia, salvando o Concello que participou, o Concello de Vigo, que presidido por Manuel Soto, e no que estaba o noso compañeiro que está aquí asistindo a este acto. Pois, salvando esa posición, o Concello esqueceu a estatua de Martí. Como as viriofitas colonizan o morteiro original, tuvemos que facer unha peregrinación para que alguén se ocupara da estatua de Martí. Ou seña, que tiña razón Edi cando preguntaba por que el Duallen está mirando a Martí con tanta mala intención. Bueno, máis nada, moitísimas gracias. Supoño que se queredes facer algunha pregunta. Antes de máis, tiña aquí para mostrárvolo un libro anterior de Edi que foi traducido ao galego. Este está publicado hai non sei, eu creo que 5 anos ou así, en fin, está un libro en galego que se refire a revolución dos países do Comité de Axuda Mutua do Pacto de Varsovia despois da caída do muro. É un libro interesante porque, entre outras cousas,
Martí estuvo exerceu como diplomática en Bulgaria e no leste e en Colombia tamén, sí. O libro en original está é do 99, o sea, edición en castelán, pero en galego é de 2011, sabe? 2011, sí, é verdade. Pois xa nos diredes. Este home levanta. O título de que? Deste libro? A Revolución dos Camaleóns. Obviamente fala do camaleonismo de moita xente de esquerdas que estaba no poder, no Pacto de Varsovia, que correu por un corredor e apareceu en outro lado. Bueno, en fin, unha visión. Me parece que Manolo Garrido moveu o dedo cara ao teito, non sei se para avisarnos de algo. Bueno, non pretendo chegar hasta aí, pero gracias pola conversa, polo encontro. Eu coincido con o filósofo rural Almoncho frente a esta modernidade total. Queremos a universalidade parcial, non? A dos humanos. Non, unha pregunta e unha suxerencia. Yo digo a ti, camarada, que hoxe viñas vestido de anarquista. Como veis, hoxe é un pouco así, jaleoso. Unha suxerencia a asociación, en función da reflexión que fas ti. Hai un personaxe que vigues, que ten unha estatua tamén enorme, no paseo, na Praza de Compostela, que ten de nome Casto, un home casto. Casto Méndez Núñez. Vale? Admirante. Conquistou o Callao ahora na zona que hai, que cerca de aí, da zona de disputa entre Venezuela e Guyana, produto do imperialismo, como casi sempre, non? Que enfrentou. Entonces, creo que a mellor facía falta poñer este personaxe, que a fragata que ten ese nome está efectivamente ahora axudando no Mediterráneo, axudando o exército sionista deste goberno que dice que é o goberno máis progre do mundo mundial. O digo para que se sepa que leva ese nombre, que é unha fragata que está no Mediterráneo axudando o sionismo. E claro, Pedro Sánchez dice que hai que hacer un país palestino cos outros, ahora con esta chuvia toda que está caindo. O digo como referencia. E outra pregunta é, en función da miña ignorancia, porque como decía o sabio, bueno, sabedes que había un sabio griego que decía tan solo sé que non sé nada, pero había un sabio galego moito máis sabio co grego, que decía estou morrendo, estou aprendendo. Que Edi Sánchez, si vive na actualidade ou non. Edi, o autor do libro, porque me sona bastante, pero descoñezco onde está e que é o que fai. Era para saber. Edi Jiménez hai unha hora estaba vivo, digo, que nos comunicamos por un audio. Non, digo, hai unha hora, digo que estas cosas sabes como son. Vive na Habana, a última vez que estivo en Galicia veu así varias veces, pero a última foi no 2018. Por certo que para chegar aquí tuvo que vir por Portugal, porque tuvo moitos problemas para poder sair de Cuba, postos por o Estado español, por o Estado español, por a Embaixada de España lá, e Portugal puso menos trabas, entón como ten familia en Portugal, pois pude ir por aí, non? Iso foi no 2018, non? Pasou alrededor dun mes ou así, non? E di moitas veces, exagerando, o humor galego e o humor cubano coincidimos moito, non? Entón di que ten máis amigos e amigas en Galicia que en Cuba, non? E temos así moito trato. Pásanos con frecuencia, non? Na Asociación Galego-Cubana, cando temos a oportunidade e moitas veces a sorte, non? Digo, porque eso ás veces ten que ver o azar, de que ven xente bueno, pois algo, non? De Cuba, veñen aquí, non? Nos procuramos facer eso con frecuencia, non? E non hai nada mellor que ter alguén de alá, pois, para explicar calquera cousa, non? Estivo recentemente unha compañeira, bueno, digamos, xente de alá, non? Entón,
é normal que despois se teña un vínculo, non? No caso de Eddie foi unha cousa así, como dixen antes, é unha cousa así persoal que ten que ver cas afinidades persoais, tipo de vida e todo eso. Eu cando vou a Cuba vou a casa de Eddie, non? Estou moito tempo e con Eddie podría estar falando 5 días seguidos, creo. Vive, está aí, sí. El ahora está xubilado, non? Pero foi un periodista, foi profesor de universidade tamén na Escola de Periodismo e tivo varias misións diplomáticas importantes. O de Colombia lembrábame de como me contaba que el tiña o carné de conducción temeraria, o sea, como das no, e iso foi por Colombia, non? Entón el estaba con Ernesto e Eduardo cando eran pequenos, os dos fillos, nunha praza, e estaba daquela a súa muller e as nai dos dous fillos, e un estaba en cada esquina armados, non? Mentre xogaban os críos, porque o persoal cubano en Colombia era un obxecto do terrorismo dos paramilitares, que, como todo mundo sabe, son os militares facendo horas extras. E dista ben, sí, así, eu comunícome moito con el, e creo que Gustavo ten moita relación así con moita xente tamén por aquí hai, non? Xente de Galaxia e tal, bueno, digo, tuvemos así, a xente que o coñecemos, pois, mantemos o contacto, nese sentido, é a parte positiva dos correos electrónicos e todo eso, non? Utilizamos, e ahora, vindo pa aquí, pois, me anunciaba que iba a ter unha sorpresa, pero, bueno, sen decirme sorpresa, que era a presencia de Noé. Sofía, supoño que non aguantaba máis, non? Porque recibiu entón o aviso, e eu lle contestei, o sea, falamos, pero nos mandamos audios, que me gusta, que a única persoa que me gusta mandar audios para escoitarle a voz e para que me escoite, non? E si, falamos e nos emocionamos moitas cousas, manda moitas cousas, moita información, e mesmo de Palestina, mandou moitas cousas así da loita, da solidaridade cubana con Palestina, que sabemos que desde o primeiro momento, non? Para completar, digo, porque aí desgraciadamente podía acabar en ese home tan casto, podía acabar as referencias dos impresentables, pero hai dous nomes moi relacionados con Vigo que teñen que ver co esclavismo, non? Que cita aquí Gustavo, non? No libro, vou no ler, son 3 liñas. Fala cando, bueno, despois do monumento, e dice, bueno, nada semellante ao garimo que a instancia do goberno municipal reserva para o recordo de Policarpo Sanz, que fora xerente da banca Baró da Habana, principal e rica pola trata de esclavismo. A vergoña podería movernos á rúa veciña de García Barbón, escribe Gustavo, outro emigrante que tirara unha inmensa fortuna de Cuba co tráfico de escravos. Entón, digo, son 2 rúas nuestra radio, pequeñas. Sí. Quero decir, son as 2 rúas principales de Vigo e están dedicadas a 2 personas que regresaron con moito diñeiro da trata. O sea, iso completa a descripción que eu lle estaba facendo máis centrada no diplomático a Eddie no Paseo Montero Ríos. E aproveito para decir que me esquecín comentar que o Marqués do Pazo da Merced, o sea, el Duallen, ao que citei antes con cariño, como fora ministro de Estado, cando na Guerra Chica ven que a derrota é inminente e que se lles bota en riba a Estados Unidos, o rei pídelle a el Duallen que vaya polas chancelerías de Europa pedindo o apoio a un non constituída Unión Europea para que lle digan a Estados Unidos, oiga, non se lle ocurre a usted contradecir aos nosos compañeiros da corona española e tal. O sea que, como vedes, no coro de Paseo de Montero Ríos están protagonistas directos e en fin, todos naturalmente con estatua propia, o sea, hai que decirlo, ¿no? Tómase Pedigrí. Pedigrí.
De feito, o local da asociación antes estaba na rúa Policarpo Sanz, ahora está na rúa Cánovas del Castillo. Estamos rodeados, hai que cambiar. Eso nos pasou por estar falando mal de Cánovas durante moitos anos. Bueno, hai que decir tamén que antes de estar en Cánovas del Castillo, donde estamos realizando, por así decir, a idea de ter unha casa dos povos en Vigo, que foi idea de Manolo Soto, no Concello, que nos citou no Concello e dice, montamos con a cubana, Cosal e algúns máis, vamos a montar unha casa ao povo. Eso non se realizou nunca. Despois fomos reclamados por concellos sucesivos para ese proxecto, pero foi sempre, eu non digo que no caso de Soto non tuvese intención, pero despois foi sempre un engano, para ver si, en fin, para enganarnos e para decirnos que eles eran moi partidarios de que en Vigo existira unha casa. Non quería ninguén ceder un espacio para que ali houbera un lugar de discusión política e de defensa da Revolución Cubana, claro, que iban a querer. Ainda hoxe serán capaces de decir que por eles non habería ningún problema. Bueno, por exemplo, os Soto nos ofreceran unha casa onde agora se está montando esa gran urbanización no que fora o asilo de Vigo. Pois ali había unha casa propiedade do Concello. E nos pedimos un arquitecto que nos dera un proxectiño para arreglala e convertila en casa do povo. Ou casa dos povos, por decirlo en plural. En fin, esa é a idea. E a casa dos povos de Francisco Villamil celebra reunións da xunta directiva na que poden participar todos, todo o mundo, están abertas. É un sistema completamente aberto. Todo o que poda aportar algo a acabar co bloqueo e a solidarizarse con Cuba e cos países que padecen, pois teñen ali un sitio. Creo que é así, non? Ten outro libro, Eric, non traducido galego, que é Hablar de Cuba, Hablar del Che, e son conversas interesantísimas con Leonardo Boff e Frei Beto. Bueno, os dous da Teoloxía de Liberación, e Frei Beto dominico, brasileiro, moi amigo de Cuba, e que eu tive a oportunidade de coñecer no primeiro Encontro Mundial de Solidaridade con Cuba, que foi no ano 94, e unha persoa moi importante, moi implicada, non? Un intelectual de primeiro orden de América Latina. ¿Cómo no? Bueno, agradecerles a Moncho, a Gustavo y bueno, también a todos los presentes y especialmente a ustedes por la valiosa información que han compartido con todos nosotros sobre Francisco Villamil. Ustedes lo llaman galego, pero a nosotros nos gusta decir galego cubano. Sí. Que fue parte del galego cubano, que fue parte del glorioso ejército libertador de Cuba y bueno, él fue un héroe más que luchó junto a otros grandes héroes también de nuestra historia, cuyo nombre lleva hoy la Asociación de Amistad Galego-Cubana Francisco Villamil. Una asociación que está cumpliendo, como ustedes decían, 40 años y que han sido 40 años de solidaridad ininterrumpida. En los momentos más difíciles, como decía Moncho, siempre han estado ahí. A día de hoy se mantienen promoviendo, divulgando la realidad cubana, que sabemos que es tergiversada y manipulada por los medios. Y bueno, a día de hoy nos encontramos en una situación muy difícil también, como mencionaban, por este injusto bloqueo que sin duda es un bloqueo. Y aunque ellos se empeñan en decir que es un embargo, no lo es. En embargo, estamos hablando de bilateralidad. El bloqueo afecta a Cuba con sus relaciones con el resto del mundo, no solamente con Estados Unidos. Y que tiene muchos tentáculos. Tentáculos como la ley Helberton, que es una de ellas. Tentáculos como medidas
teniendo que implican a, por ejemplo, cualquiera de los que está aquí hoy quiere viajar a Cuba y después quiere viajar a Estados Unidos y en 6 meses no lo puede hacer. Nosotros tenemos compañeros de aquí mismo de la Solidaridad de Galicia que tienen familia en Estados Unidos, tienen a sus hijos, a sus nietos y no pueden viajar a Cuba porque sencillamente saben que hay una eventualidad, no pueden ir a visitarlos, no pueden ir a Estados Unidos si viajan a Cuba. Y así ese es un ejemplito de cuánto afecta a un individuo que ni siquiera es cubano este bloqueo. Y ni hablar de Cuba y de las relaciones que tiene Cuba con comerciales con el resto del mundo, que nos ubican hoy en la situación tan difícil que tenemos económicamente. Pero bueno, decir que la Villamil ha estado durante todos estos 40 años con compañeros muy valiosos, fundadores que tenemos hoy aquí también, personas que no están hoy aquí, pero que bueno, por la edad, por sus actividades, están limitados en lo que es el accionar diario, pero también han sido un pilar fundamental en todos estos 40 años, y otras personas que no están, como en el caso que mencionaba Gustavo de Coral, que lamentablemente ya no están con nosotros físicamente, pero que han dejado una huella imborrable en la memoria de todos los que la conocieron y todos los que no tuvimos esa fortuna, pero sí sabemos de la obra maravillosa que realizó durante todo este tiempo. Y también como parte de las acciones que ha hecho la asociación, esas donaciones tan lindas que siempre las han caracterizado. Un ejemplo es la inserción, hace poco mencionaba Moncho, de la Villamil en el proyecto de Hormigas Solidarias, pero que han hecho muchísimo en muy corto tiempo, enviando material sanitario, medicamentos, que a día de hoy son muy agradecidos por nuestro pueblo, atendiendo a la situación que presenta. Entonces, agradecerles una vez más todos estos 40 años de solidaridad incondicional que han tenido con Cuba, y que vengan 40 años más. Esperemos que no con un bloqueo, ¿no? Que sea muy cultural y así de intercambio en esa historia tan rica que nos une. Pero bueno, agradecerles una vez más a ustedes dos y bueno, a todos los presentes aquí. Muchas gracias. Muchas gracias. Sempre, digamos, a relación con Cuba é a relación de amizade, asociación de amizade. Entón, a amizade, si o gallas ese momento, como era ao principio, si cultural, non? E depois hubo o período a partir da desaparición do bloque socialista, ese período tan complicado, tal, non? E que estamos vivindo ainda, non? O doble bloqueo, prácticamente, non? Pero digo que é unha relación que non é equilibrada, non? Nós sempre recibimos moitísimo máis de Cuba, non? Pero cando digo nós, digo o mundo, Para min, eu digo que a Revolución Cubana debe de ser considerada patrimonio da humanidade. Moito máis. E moitas gracias á librería Cartabón, que nos dá espacio. Podo contar dúas anécdotas. Bueno, eu xa antes de nacer xa era enamorado de Cuba. O sea que xa vai... O digo porque como son de Sobredo, o que se celebra o aniversario cada ano, digamos, os mártires de Sobredo, porque eu nacín aí, entón xa me ven de cuna. Tiño dúas anécdotas porque eu fui a celebrar o 50 aniversario da Revolución Cubana e no vedado casi me tropezo de fuciños con outro tipo de Vigo. Digo, que faz aquí? Digo, e ti que faz? Un amigo este noso aquí, non sei se está por ali ou está por aquí. Bien. Non me lembro ahora exactamente, pero sí que non sei se sigue bebindo ali. E despois fomos a unha excursión. Eu estaba hospedado na Fedín, nun sitio precioso aquí en Miramar, onde estaban os millonarios cubanos, onde estaban as embajadas, non? E, por certo, fundado por Dora Carcay, pois un montón de xente do mundo internacional solidario que tamén iban ao 50 aniversario. Entón, fixemos unha anécdota, porque vexemos como é o cubano, de ese sentido de socarrón. Viu o autobús, e dicía as 8. As 8 tiña que estar no autobús ali e dicía a xente, bueno, os cubanos ás 8:30 nada. Pois o tipo estuvo ali ás 8:30. E cada persona que subía ao autobús nos pedía disculpas, porque, oye, pido disculpas por
pido disculpas por ser puntual, pido disculpas por ser así todo o tempo. E despois contando chistes, todo o viaxe, de los de La Habana contra los de Cienfuegos, e así, esos chistes como que aquí contamos, os da Coruña cos de Vigo, os de Vigo con Ourense, etc. Son dúas anécdotas que teño curiosas de Cuba. Pero sí que recordo celebrar o 50 aniversario da Revolución Cubana, que sepades, non? E que se hai que coller as armas, avisarme.